Lousame solicitará á Real Academia Galega que se lle dedique o Día das Letras Galegas do 2027 a Cernadas de Castro. O alcalde recordou o seu traballo e afirmou que se trata do auténtico precursor do galeguismo no século XVIII. A igrexa de San Martiño de Fruime acolleu o mércores pola noite a presentación á veciñanza de Lousame da campaña que impulsa o Concello denominada Cernadas de Castro 27. Con ela, o goberno municipal quere promover a candidatura do cura de Fruime como homenaxeado no Día das Letras Galegas do vindeiro ano. 18 de marzo e é unha data moi importante. Como alcalde deste concello, teño a honra de presentar hoxe o primeiro dos actos da posta de largo do que vai ser a campaña de presentación de candidatura de Cernadas de Castro para o Día das Letras Galegas do 2027. Todo o traballo que se está facendo e todo o traballo que ides ver e que se vai a desenvolver nas seguintes datas e nos próximos meses, nós presentámolo aquí, pero isto sería imposible de facer se non tuéramos uns traballadores que o fan. Gracias, Edu, gracias, Tete, porque sin o voso traballo presentar isto aquí sería imposible. Ale recordou que o 18 de marzo é unha data importante porque hai anos nacía en Santiago Unha persoa que sería sacerdote, sería xornalista, labrego, activista social, defensor do galego e da lingua galega e un veciño de Fruime. Tal día como hoxe, naceu Diego Antonio Cernadas de Castro. E con letras maiúsculas debemos decir que tal día como hoxe naceu o precursor do galeguismo, porque el defendía Galicia, defendía a nosa lingua en pleno século XVIII. Iso é unha actitude heroica. Afirmou que outros autores chegaron despois e desenvolveron unha importante obra literaria, pero antes diso, Cernadas de Castro xa escribía en galego. E é hora de que se recoñeza o seu traballo, de que se recoñeza a súa labor. Presentamos esta candidatura para o ano 2027 co gallo de que é o 250 aniversario do seu pasamento. Creemos que é unha efeméride que merece ser recoñecida e que mellor recoñecemento que outorgarlle o que el merece, que é adicarlle, por fin, o Día das Letras Galegas. Para conseguilo, o Concello embarcouse con traballo un acordo unánime da Corporación Lousamia e da Asociación de Veciños e cunha achega económica para que poida ser unha realidade. E ora o que nos queda é seguir presentando, seguir presionando e seguir reivindicando. Reivindicando que chegou o momento de que desde toda Galicia se mire a Lousame e de que a Real Academia Galega xire a súa vista hacia Fruime. Porque o que reivindicamos non é un capricho, non é unha reivindicación local. O que reivindicamos é algo de xustiza histórica. O Concello de Lousame pon tamén en marcha unha campaña promocional co cancelo Eu con Cernadas para sumar apoios a través das redes sociais. Durante a presentación, proxectouse un vídeo para promover a candidatura de Cernadas de Castro ao Día das Letras Galegas 2027, realizado por Luis Avilés. O acto rematou no adro da igrexa, onde a banda de música de Lousame interpretou o himno galego. Esteban Ares e Ermitas Lorenzo fixeron unha ofrenda floral diante do busto de Cernadas de Castro.